Arranca unha nova edición da ruta Máis que Tapas de Barbanza a Arousa, que se prolongará ao longo de todo o mes de novembro. Na iniciativa que chega este ano a súa 11ª edición, tomarán parte un total de 40 establecementos dos 4 concellos. A primeira parada será xa esta fin de semana en Rianxo. Ano a ano estamos incrementando tanto en número de establecementos adheridos a esta cita enogastronómica, como tamén en número de participantes. A vila rianxeira seguiránlle nas próximas fins de semana a Pobra do Caramiñal, os días 14, 15 e 16, Ribeira o 21, 22 e 23, para pechar en Boiro, os días 28, 29 e 30. A dinámica do certame será similar ao de anos anteriores, con obradoiros, degustacións e sorteos de agasallos. Teremos varios premios, varios agasallos, varios incentivos ao longo desta ruta de tapas, como poden ser tapas ou consumicións gratuitas, sorteos de botellas de viño, cea para 2 persoas e tamén talleres para toda a familia como inicio desta ruta de tapas. Coa proposta o que se busca é resaltar a riqueza gastronómica do territorio, así como os viños da IExP Barbanza e Iria, fomentando a actividade hostaleira en tempada baixa. Se mantén o espírito da ruta, fundamentalmente promover o consumo na nosa hostalería nun momento do ano no que por afluencia de persoas seguramente o consumo baixa, e ademais poñer en valor os produtos locais e os viños da IExP Barbanza Iria. Como principal novidade este ano preséntase unha páxina web oficial da ruta, con información de cada etapa e establecemento e un mapa interactivo. Temos algunha novidade como unha web propia que é maisquetapas.com, dende onde os establecementos se poderán adherir a este proxecto, ademais da nosa web de barbanzarousa.gal.